Eu son Mar Fernández, son de Granada, son técnico de exportacións. Empecé a falar galego dende o primeiro momento que cheguei a Galicia, dende o primeiro momento intentei falar o que sabía que era pouco. Para min o galego era unha lengua estranxeira, entón, cando empiezas a falar unha lengua estranxeira sempre sabes que falas mal. Ninguén espera que ti empeces a falar alemán de un día para outro. Eu entendo que a xente que non se sinte cómoda falando galego, pero que vive nun entorno no que o galego é unha lengua falada, eles teñen a sensación de que o falan moi mal. Pero tamén, igual que con calqueira lengua estranxeira, o esencial é empezar. A miña parella é de aquí, entón eu tiño unha idea da situación da lingua, pero cando a ves así en directo, a mí me parece moi sorprendente. Eu non pensaba que facía falta facer unha defensa da lingua galega, e cando cheguei aquí e vin a situación real, e que me parece unha cousa tan evidente, tan obvia, que hai unha situación de peligro para unha situación que vai chevar a desaparición dunha lingua. Eu vexo os rapaces cos que teño trato, rapaces, mesmo que son criados en galego, que os pais lles falan en galego, e que eles entre eles falan galego, e deixan de falar. Dende Galicia é máis difícil de ver eso. Se non estás nun entorno militante, é moi habitual decir, no, pero bueno, fora nas cidades non se fala, pero vas a Rianxo, en Rianxo falan todos galego. É certo, pero claro, non se pode deixar a supervivencia dunha lengua en que o falen outros. Para min é unha cousa natural ir a un sitio e falar a lengua do sitio onde estás.